A viaxe a Alemaña do Concello de Cambados e da Mancomunidade do Salnés para promocionar a cidade europea do viño abriu novas posibilidades á vila. A intención é traballar co Club Galego de Cuxhaven para organizar unha festa do albariño no país xermano. A todos nos pareceu unha idea fantástica. Xa estábamos facendo festas do albariño en Mallorca, que facemos todos os anos no mes de maio, tamén no País Vasco, en Vitoria, tamén asistimos todos os anos á Feria do Viño de Ardo Araba. E, pois, cando nos propuxeron eso, nos pareceu unha idea fantástica de cara a conseguir ese objetivo tan ansiado que a Festa do Viño Albariño sexa declarada de interese turístico internacional. Eu creo que non hai que velo solo como unha meta a nivel local, sino que se o conseguimos desde unha perspectiva de asociación de municipios, de colaboración entre as diferentes administracións, vamos a ser capaces de conseguir antes esta meta e, desta forma, pois, bueno, pois vamos a potenciar turísticamente e vitivinícolamente a nosa comarca. Tras conseguir a cidade europea do viño, a consideración da Festa do Albariño como de interese turístico internacional é outro dos fitos pendentes que busca a vila, pero o edil de Enoturismo, co apoio da Mancomunidade, está decidido a traballar para conseguilo. Estou convencido de que vamos a intentar a facer todo o posible para que canto antes consigamos ese objetivo. Esperemos que sexa o antes posible, pero bueno, hai que ser prudentes, que todavía quedan uns requisitos pendientes e a internacionalización precisamente é a fase que máis complicada e máis difícil, porque salir ao estranxeiro, a comarca, como decía antes Gonzalo, ¿no? A comarca do Salnés, obviamente, é unha comarca relativamente, non somos unha pequena, entón, bueno, cando salimos para aí adiante, competimos con moitísimos destinos enoturísticos e turísticos. Un destes requisitos pendentes é conseguir que 10 medios internacionais fagan referencia directa á Festa do Albariño de Cambados. Para conseguilo, a intención da vila é recuperar o irmanamento con varios municipios da Bretaña francesa, mirando tamén para Portugal e Reino Unido. Estamos xa falando ahora coa Mancomunidade do Salnés e eles están dispostos tamén a intentar pois levar algún tipo de acción, de algunha iniciativa para acercarnos a estos municipios e recuperar esos vínculos e fortalecelos, porque desa forma vamos a ser capaces e dunha forma máis rápida da man da Mancomunidade intentar conseguir esa internacionalidade. Portugal é un país amigo, veciño, no que temos moi boa relación e que tamén aí, bueno, aí non vamos a ter tampouco ningún tipo de problema para que se fale da Festa do Viño Albariño e tamén o enlacemos tamén co viño verde do norte de Portugal. O traballo feito de anos, o traballo de irmanarse, o traballo de ter contacto con tal, cando veñen eventos como esta Cidade de Cultura, deixanos parte do camiño aberto, non? Nosotros creemos que sí, el futuro de la Ciudad Europea del Vino, si os puso en el mapa europeo del vino la capitalidad, non lo debe dejar caer. É un consejo. Neste camiño, o Concello de Cambados terá a Mancomunidade como unha aliada. A intención é esta mesma semana manter un encontro coa presidenta e o vicepresidente do Centro Galego de Cuxhaven, que están de vacacións na zona do Salnés, para comezar a pechar a exportación da Festa do Albariño a Alemaña. Cuando fuimos allá, que nos dijeron que Marisa, la presidenta, una gran amiga nuestra, estaba ya aquí, quedamos en esta semana reunirnos, porque están el presidente y vicepresidente, para ya centrar cuándo se hace la fiesta ya.